A finais dos anos 90 e comezos dos 2000 houbo moitos xéneros que acabaron relegados a un segundo plano, xa que se priorizou xéneros que apostasen polos gráficos e apartado técnicos máis punteiros. Por sorte, co crecemento da escena independente nos videoxogos, estes últimos anos vemos como volven moitos deses xéneros apartados. Saúdos de Iago Gordillo, isto é Un Día Un Xogo. Hoxe imos cunha das mellores revisións dos JRPG dos 16-bit dos últimos anos. Falamos do gañador nos Game Awards a xogo indie do ano, Sea of Stars. Sea of Stars é un RPG creado por Sabotage Studio dispoñible nos sistemas actuais que nos pon na pel de Valer e Sal, guerreiros do solsticio que terán que enfrontarse ao Fleshmancer para evitar a destrucción do mundo. Ata aquí, pois, unha premisa bastante familiar, no que ven sendo o xénero, pero enriquecese co mundo que imos descubrindo e cos xiros no guión que fan que torna a situación para levarnos por territorios que non imos desmelar, pero que van ampliando as nosas habilidades e posibilidades de explorar este mundo. En esta exploración do mundo podemos falar das similitudes con outros xogos do xénero en Super Nintendo como Chrono Trigger ou Super Mario RPG. O ritmo do xogo mistura a exploración dun mapa resolvendo crevacabezas co enfrontamento con inimigos que veremos no propio mapa. Así que por unha banda, nada de encontros aleatorios e por outra, os crevacabezas notase que contan xa con 30 anos de leccións aprendidas sobre a Super Nintendo e son bastante divertidos e intuitivos. Enrarán en xogo poderes que vayamos gañando ao longo do xogo como un sopro de vento para empurrar obxectos, un garfo para chegar a novos puntos ou a posibilidade de cambiar a hora do día para resolver unha serie de crevacabezas. A todo isto sumas un deseño de niveis que está pensado para que, se temos que desfacer o camiño, podemos facelo ben rápido por atallos que imos desbloqueando, facendo moito menos tediosa a tarefa de volver a visitar sitios para buscar cousas. Isto xuntado a que os inimigos podemos irlos esquivando tamén, pois moito máis rápido que, por exemplo, un Final Fantasy que non nos libra ninguén de andar parando cada pouco para loitar. En canto ás batallas, temos un sistema por turnos no que tamén se nos pedirá premer un botón nos momentos apropiados, un pouco na liña Super Mario RPG, para ter algunha vantaxe como efectuar golpes críticos ou protexernos dos danos, cousa que lle dá a súa emoción a enfrontamentos axustados e fará que estemos pendentes de cada ataque. En cada batalla contamos cun grupo de 3 personaxes que poderemos ir rotando a medida que vayan chegando novas incorporacións á historia, e cada unha delas contará coas súas habilidades propias, coa súa propia mecánica que tenemos que interpretar. Por exemplo, unha das miñas habilidades favoritas é o Lumerán, que fará que Valer envíe un boomerang que poderemos facer que rebote o número de veces que podamos ser capaces de coordinar a volta do boomerang co botón de acción, facendo combos ben tolos. As habilidades individuais súmanse aos combos entre as personaxes, que se poderán ir executando a medida que enchamos o medidor de combos. E tamén temos outra mecánica relacionada cunhas partículas que podemos ir acumulando para tamén potenciar os ataques ou accións que efectuemos. Que se todo isto se nos fai moito, contamos coa posibilidade de simplificar algunha destas cousas mediante a compra de pergamiños nas tendas que nos permitan, por exemplo, olvidarnos de sincronizar os golpes para protexernos ou atacar, ou facer que os combates sexan máis doados e rápidos, pois tendonos máis vida e outra serie de vantaxes. Todo isto opcional, así que tamén é unha maneira de facer accesible a quen se este complicando un poquinho o paso polo xogo. Como moitos xogos do xénero, o mellor chegará nos xefes finais e en atopar a mecánica e estrategia xeitada para superalos. A narración do Sea of Stars segue o estilo dos xogos do 16-bit con diálogos que aparecen en textos que están moi ben compensados, é dicir, non hai escenas excesivamente longas que rompan o ritmo. Sí que hai que dicir que hai un erro en momentos que son raros nos diálogos. Neste caso estamos falando da versión que xogamos, que foi a de portugués.
No apartado gráfico temos un claro que pasaría se fixese un xogo de perspectiva cenital ao estilo dos de Super Nintendo e Mega Drive nun hardware actual. E isto maniféstase en 3 aspectos principais: nuns sprites mellor animados, con máis fotogramas e expresións, cunha gama de cores ben rica e cuns xogos de filtros de iluminación e desenfoques que fan que sexe un xogo que se sinte fresco e actual. Aínda así, sigue no campo das dúas dimensións, non entramos nese 2.5D co que se lle chama, por exemplo, xogos como Octopath Traveler ou outros remakes que está facendo o Square. E esta capa actual, pero mantendo a esencia clásica, tamén se traslada ao son, cuxa composición corre a carga de Eric W. Brown e que contou coa colaboración do compositor do Chrono Trigger Yasunori Mitsuda e tamén con Vincent Jones. Neste caso, o salto de calidade sonora con respecto aos 16 bits está aí, pero non ten medo a empregar instrumentos que soen sintéticos, unha especie de semi-lo-fi, poderíamos chamarle, como se fose un show que pertence á xeración de Nintendo 64 ou Dreamcast usando o chip de son destas consolas. E pode recordar tamén o que lle temos coitado a outros compositores como T. López, neste caso con pistas adaptadas ao xénero RPG. Chegados a este punto, e tendo en conta que é un xogo inabarcable de explicar con todo detalle en tan pouco tempo, con que me quedo? Pois co fluido e lixeiro que se fai de xogar. E ademais que nos transmite esta sensación de saber cal será a próxima localización que visitemos, que pinta terá e que personaxes atraparemos nela. Todo isto con un envoltorio moi agradable no sonoro e visual que, aínda que este Sea of Stars pode que non sexa o xogo que máis pegada me vai deixar ou que non teña ningún momento especialmente sobresaliente, é un xogo que está nun notable alto constantemente e serve de porta de entrada para un posible público que queira ir logo cara a xogos máis clásicos deste xénero en xeracións dos anos 90. Como última curiosidade, citar que este Sea of Stars está ambientado no mesmo universo que The Messenger, un Metroidvania desenvolvido polo mesmo estudio no ano 2018. Lembramos que o Sea of Stars tédelo para todas as plataformas actuais e no tempo que se publica este capítulo tamén o tedes incluído dentro do Game Pass e tamén algún dos niveis do PlayStation Plus. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, necesitamos a tua axuda. No Patreon podes colaborar a cambio de escoller contido como o videoxogo no que falemos nesta sección, aparecer nos créditos e máis recompensas. Se estás no YouTube, deixanos un like e suscríbete, que tamén nos axuda. Mañá, outro xogo.